Desgraciadamente, volvemos outra vez a ver que están a discriminar a Galicia coa liberalización de peaxes e a negativa da transferencia que lle estamos a solicitar dende o Executivo galego. Son moitas xa as veces que lle pedimos ao ministro que nos reciba, que temos moito que facer, de falar de infraestructuras fundamentais para o noso territorio, semella que claramente agora sí xa é unha cuestión política, unha cuestión exclusivamente de vontade política. Por suposto que non descansaremos ata que nos reciba o ministro, ata que se debata esa proposición de lei orgánica transmitida por unanimidade dentro do Parlamento de Galicia para debater no Congreso dos Diputados, que vemos que se retrasa vez tras vez, xa son preto de 20 as veces que se adía esa resolución, ese debate, e, por suposto, non consentiremos ese trato discriminatorio que se está realizando. A última remisión que fixemos ao Ministerio foi para dar conta dunha vez máis desa solicitude de transferencia e tamén desa comparativa que fixemos toda vez que coñecemos o custe que supón as bonificacións das peaxes da AP9 que non se perciben nos bolsillos dos usuarios, o custe comparativamente co rescate ata o remate da concesión é moi equilibrado e por iso lle pedimos tamén que valore esa posibilidade de gratuidade, tendo en conta ademais que recordamos foi un compromiso de campaña do PSDG nas autonómicas a Galicia. Gracias.